O Nadal chega ao seu fin, pero aínda queda tempo para gozar das últimas sorpresas e do espírito festivo coa chegada dos Reis Magos. Unhas festas cheas de alegría que deixan un balance positivo para moitos. O Nadal está a piques de rematar e con el as xuntanzas familiares que ano tras ano traen consigo a celebración conxunta e o espírito da festa. A estas alturas, moitas persoas xa comezan a facer balance de como viviron estas festas e a gran maioría coincide nunha idea. Foron unhas datas ben aproveitadas. Muy bien. Sí, en familia, disfrutando de los momentos de estar juntos, porque tampoco somos de aquí, entonces hemos venido a ver a su familia que está aquí y Para aprovechamos. pasar el fin de año aquí con mis padres. Normalitas, con los gastos de siempre y poco más. Navidad foi de maravilla, agora non sabemos o principio do ano. Agora o foco está posto nos últimos momentos do Nadal, coa chegada dos Reis Magos. As súas maxestades están a punto de pasar polas parroquias para deixar os agasallos e cumprir os desexos dos máis pequenos. E xorde unha interrogante que fai rir a moitos, pero que non deixa de ser un tema de debate. Quen é mellor, os Reis Magos ou Papá Noel? Yo de Reyes, soy Yo más de soy más de Reyes. Navidad, porque en Venezuela es así, es más de el 24, el 25 y él es más de Reyes y la cabalgata. Sí, se disfruta más y desde pequeño lo disfrutaba más, la verdad. De todo. Nunca cae nada, entonces un poco de todo. Antes era de Reyes, pero agora como había tantos anos, era de Navidad porque ainda non se usaba Reyes. Os españoles, o meu xenro sempre lle poñía algo nos Reyes, pero non era costumbre. Para moitas familias, estas festas teñen un significado especial, non só pola ledicia dos agasallos, senón tamén polas reunións familiares que fan que todo adquira un toque único e irrepetible. Familia ahora, que llega el hijo de fuera y mientras tanto pues trabajando. Estou soliña, teño marido, muller, e teño a miña filla, e os meus netos están no outro lado do charco. Pero veñen agora, entón xa me ven a alegría do mundo. A celebración está a piques de chegar á súa fin, pero antes de que todo se peche definitivamente, aínda queda un último momento para gozar da máxica chegada dos Reis Magos, que sempre traen consigo a ilusión das últimas sorpresas do Nadal.